No acto de apertura da primeira Bienal de Educación en Arquitectura para a Infancia e a Mocidade, Ludantia, a conselleira de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio, Beatriz Mato, destacou a importancia da educación en arquitectura e respeto ao territorio na procura das mellores condicións de vida. Esta acción transformadora dos espacios que habitamos debe estar cimentada en algo que nos consideramos fundamental, que é ese coñecemento, pero é o coñecemento crítico do noso pasado, tamén co compromiso responsable da construción do presente e, por suposto, a xenerosidade que é necesaria para non hipotecar dun xeito irreversible os espacios do futuro. A presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva, resaltou a necesidade de construir cidades e espazos públicos onde poidamos ser felices e nomeou a importancia da participación dos máis pequenos nesta construcción. Por lo tanto, si hacemos que las niñas y los niños sean copartícipes de un nuevo modelo de construcción del espacio urbano, también estaremos contribuyendo a que las próximas generaciones tengan más valores de respeto al entorno. Pechou as intervencións o alcalde da cidade. Fernández Lores indicou que facer das cidades lugares onde todas as persoas poidan desfrutar dos espazos públicos depende da vontade política. Si no se hacen más cosas a este respecto, bueno, es porque no hay decisión política de hacerlas. Y además voy a decir algo más aún, no es responsabilidad del Gobierno del Estado ni del Gobierno de la Xunta. Es responsabilidad directa, exclusiva, de los alcaldes y las alcaldesas. Y si tenemos ciudades inhabitables, invadidas por los coches y que imposibilitan que la gente tenga mínima autonomía, es responsabilidad del Gobierno municipal. A Bienal presenta 89 proxectos de 19 países, entre eles 18 galegos, que abordan infancia, arquitectura e educación. Ludantia permitirá saber que queren nenas e nenos dos espazos públicos en diferentes partes do mundo e amosar a súa capacidade para transformar e participar na construcción da cidade. Entre as 4 exposicións que se poden visitar no Pazo da Cultura ata o 17 de xuño, destaca a Expo Activa, unha exposición interactiva e lúdica que potencia a idea de construcción do espazo a través do xogo.